A hostalería de Ribeira aposta polo tardeo. O colectivo compartiulle ao goberno local as súas inquedanzas para adaptar actividades impulsadas polo Concello ao novo horario do sector. O martes ao mediodía, a hostalería de Ribeira mantivo unha xuntanza co goberno local. Nesta reunión afondouse nun tema relevante para os profesionais, a adaptación do seu horario ao tardeo. Queremos fomentar o tardeo, que se leva moito en España, todo o mundo está, interesado, non? Porque sales máis cedo da casa, pasas a tarde de maravilla por aí, a xente tamén pode conciliar, porque os traballadores da hostelería está complicadísimo encontrar traballadores, e así, pois, si saben que pode salir máis cedo, que poden traballar esas horas e non alargarse hasta tantas horas da noite, pois é o ideal, a verdad. Eu, cando traballaba en hostelería fai moitos anos, era o que esperaba, pero nunca pasaba. Sempre me tiña que quedar hasta as tantas. E agora estamos conciliando e fomentando o tardeo, así que as cousas empecen un pouquiño antes, en vez de empezar a 1 da mañán, pois que empecen ás 11 ou ás 10. Así a xente sae antes das súas casas e abre un abano de posibilidades para os profesionais. Si pode ser, xa pican algo por aquí, consumen nos locales nosos, os fines de semana moita xente xa non vai a comer á casa. Entre as tapiñas que tal, daqui dun lado de outro, a xente xa queda toda a tarde por Ribeira. Está moi guai, a verdad, a min gustame moito o tema do tardeo. Proposta que foi ben recollida polos representantes do goberno ribeirense. Moi ben, si. Están dispostos a axudarnos co tema e a promocionalo, por supuesto. E sería para impulsar este horario ao longo de todo o ano, agás no verán. No verán sempre se está un poquinho máis, porque o tempo tamén acompaña e estase de maravilla nas terrazas, entón tamén pedimos un poquinho máis de horario de terraza. Pero o ideal é fomentar o tardeo, e que a xente baixe antes e se recolla antes. Lampón apunta que na actualidade é complicado atopar traballadores, polo que sostén que impulsando o tardeo e tendo mellores horarios facilitaríase que máis persoas se interesaran no sector. Os fines de semana moita xente xa non vai a comer á casa. Entre as tapiñas que tal, daqui dun lado de outro, a xente xa queda toda a tarde por Ribeira. Está moi guai, a verdad. A min gustame moito o tema do tardeo. Esta forma de disfrutar o ocio xurdiu logo da pandemia da COVID-19 e parece que veu para quedar, o que pode axudar a mudar a hostelería tal e como a coñecíamos. É importante tamén. E sobre todo, o que máis buscamos a xente de hostelería son estudiantes, a maioría son estudiantes que se buscan pois pagar os seus estudios traballando en hostelería, e se salen cedo, pois ainda poden salir eles, ainda poden, sabes, facer máis vida. E xente que ten familia, pois que se dedica a hostelería, cociñeiras, por exemplo, pois din, pois mira, a cociña pois hasta as 11. Non é o mismo que salir e chegar á casa a 1:00 da mañán, despois ao día seguinte tes os nenos que levar ao cole e todo. É moito mellor o tardeo, está moi ben pensado. Traballas horas de calidad, non estas horas mortas aí perdidas de que despois veña a xente tardísimo e acabas tardísimo. Porque despois que faz? Se tes aquí todo cheo non vas a decir a xente, non, cerramos, sabes? Os traballadores tamén dirán, jolín, levo aquí 8 horas, non quero botar 2 horas máis. A nadie lle gusta. A hostalería de Ribeira aposta polo tardeo, proposta que compartiu co goberno para poder adaptar os horarios das actividades impulsadas polo Concello e favorecer a esta nova forma de ocio.